Moitas veces comentades, deixades comentarios aí no Facebook, nas redes sociales, ou outras veces por mensaxes, como descubres ti certos lugares que eu comparto nas redes. Bueno, gran parte destes lugares máis inéditos, máis escondidos, que non están no Google, non están nas redes sociais, non hai fotos, son aportacións dos seguidores, non? Que che contan, que che fan, bueno, contanche anécdotas, cousas que hai na súa aldea, e eu cando podo me acerco e os fago. Porque, bueno, pois, isto de alguma maneira, pois, dache un subidón o poder disfrutar destes sitios e de poder compartilos con todos vós, non? Entonces, gran parte deles son obra, o sea, son gracias ás vosas aportacións. Agora mesmo neste camiño, que xa levo un rato andando, estou buscando no río do Ada, aquí na serra de Avión, outro mensaxe que me dou un informante, a mesma que me levaba a Poza de Couso, que había comentado, un lugar no que non había vídeos ni nada nas redes, ou eu nos atopei. Pois aquí hai unha poza, chamanlle, Poza de Alvariza, neste río. E vamos ver agora se chego, se atopo. Entón, iso, que o que decía, que os artistas e os descubridores aquí sodes vós, que sodes os que me chivades de lugares. O único que poño é o tempo e a veces o sacrificio de meterme por un camiño, non encontrar, volver a empezar, e algún día vos podo contar, non sei se ao mellor contar anécdotas, pero algunha vez costoume hasta intentalo en 4 ocasións encontrar un lugar determinado, pero eu son dos que procuro non tirar a toalla e, vale, non me enrollo máis. Gracias, vamos seguir andando.